As pitas baixo a choiva. Non, os galos non son agora tan fermosos como no tempo da miña nené. Os galos que eu hoxe vexo son brancos, grises, con cristas pequenas e moradas e colas tamén moi pequeniñas. Cando eu era pequena, outros galos nos cantaban. Eran aves ergueitas, cristas vermellas, feroces peteiros, ollos acesos, colo tornasolado e longas plumas. Se vivira agora o galo máis antigo que eu recordo, tería 35 anos de idade. Reinaba no curral daquela casa donde pasábamos o verán. O meu pai bicábanos con ledicia cando chegaba a casa. Andábamos todo o día cazando grilos. Como facedes vos no patio? Moito quería eu a todos os animais. Pasaba todo o día no curral, vendo as galiñas. Gustábame como escarabellaban na terra, buscando miñocas. Botáballes millo e despois recollía os ovos. De repente, un día, alampou un lóstrego do ceo, como se un carro de patacas rodara polas nubes. Eu ollaba as pitas dende a casa, estaban murchas, tristeiras, a auga escorregaba por riba delas cruelmente. Non podía aguantar. Baixei e abrinlles a porta. Pero as galiñas nin se movían. Chameinas, churras, churras, churras. E claro, fun ao curro, pero elas cada vez máis fuxían e máis se afastaban de min. Eu púxenme a chorar desconsoladamente e berraba. Meu pai asomouse a ventá e díxome: retírate agora mesmo. As plumas das galiñas son impermeables. Pero eu eso, pois non mo cría. E seguín correndo tras elas como se dunha tola se tratara. Entón a miña avoa saiu cun paraugas, andando, e axiña estaba no curral a miña nai, a miña tía, o meu pai, a miña avoa. Corrían todos cos paraugas detrás miña e das pitas, claro, convencidos todos de que non volvería a casa se as pitas ficaban fora. A miña familia decidiu axudarme. Pero o galo, ai, o galo, non había forma de collelo. Por fin, a miña avoa amarrouno pola cola, pero tirar por el, pum, patas para arriba. Perdeu o paraugas, pero non perdeu o galo. E só neste momento, cando todos os animaliños estaban a salvo, a miña familia e máis eu voltamos para casa. Estábamos todos mollados como pitas. ¡Mua!